mentir na tua música é beneficioso. Hoxe veño falarvos dos fake drops, que basicamente é fingir que a tua canción vai romper, pero volve a subir. Algo así como isto. E logo, por que isto funciona? Estamos acostumados na música electrónica a un patrón de intro, build-up e drop. O build-up funciona como nexo entre a intro e o drop, xerando tensión para que cando esta quebre se libere de golpe, proporcionándonos a dopamina que o noso cerebro tenta sempre atopar grazas a quebrar o patrón e así recompensarnos cando chega o verdadeiro drop. E que ademais, retrasar a liberación da enerxía fai que todo estalle de maneira moito máis heavy, logrando unha mellor sensación cando chega o verdadeiro drop. Así que agora xa sabes o que é un fake drop. Eu son Lil Polvafeira e isto foi